Si os basteiros se mostran inflexibles coa conselleira do mar e exixen a retirada do anteproxecto da lei de acuicultura para empezar a negociar, as mariscadoras do montón galegas non quedan atrás. As das cofradías da Rousa, tanto as da Franxa Sur como as do Norte de Ría, nin se molestaron en acudir á reunión a que foron convocadas en Santiago. E moitas das que o fixeron decidiron plantar a reunión ao pouco de empezar despois de que a conselleira ratificase que o texto que está encima da mesa non se vai a retirar, pois tan só está paralizada a tramitación. Esa confirmación provocou que abandonase o encontro aos confradías da Ría de Pontevedra, Santelmo, Lourizán e Raxó, así como as de Redondela.